Boas, somos os alumnos de terceiro de ESO. Dentro do proxecto Coido de min, coido de ti, queremos lembrarvos as boas prácticas contra o COVID-19. Estes consellos poderán servirvos para evitar contaxiarnos ou contaxiar os demais. Atentos. Esta enfermidade presenta diferentes síntomas: tos seca, falta de aire, perda do olfato e gusto, vómitos ou diarrea, dores musculares, pero tamén hai persoas que non teñen os síntomas propios desa enfermidade ou non teñen síntomas, o cal é malo porque axuda a que esa enfermidade se propague. Por iso é importante que se sigan as medidas de prevención. Se temos calquer síntoma, debemos avisar ao centro e non acudir, para non poñer en risco a túa saúde nin a das persoas que te rodean. Ademais, chamar ao centro de saúde e seguir as indicacións do persoal sanitario. O máis importante é manter a calma. Hai que prestar especial atención á hixiene das mans, por iso debemos lavalas con frecuencia. Debemos limpar ben a superficie das unllas, pulsos, palmas das mans e entre os dedos durante un tempo razoable. Debemos lavalas con hidroxel durante uns 20 segundos e con xabón normal durante uns 40 segundos. Debemos recordar que a máscara é a principal barreira de protección que temos contra o virus. Para usala correctamente, debemos poñela cubrindo o nariz e a boca, non tocar a parte do exterior, e para quitala, só en ocasións estritamente necesarias, tirar das gomas brancas. Non debemos compartir material. No caso de que fose necesario, debemos desinfectar primeiro. Por exemplo, se collemos un libro na biblioteca, debemos deixalo 24 horas de cuarentena. É moi importante ventilar as clases, pero como se ventila unha aula? Hai que ter preferiblemente aberta a porta e a ventá que este en diagonal. E para non pasar frío é esencial levar roupa de abrigo, como poden ser gorros, camisetas térmicas, chaquetas ou luvas. O que fai falta para a distancia social. Se precavido, estate a 1,5 metros por ese virus mal nacido. 150 centímetros, 150 rapaces no colegio. Por eles e por ti, mantenos, e así estarás feliz. Hai que botar xel todas as veces posibles ou necesarias. Cuidado, non botar nos ollos porque pode causar moito dano. Crees que debemos esbirrar coa máscara posta para non contaxiar os demais? Pois non. Se temos un pano de papel, é recomendable esbirrar nel e non na máscara, ou senón no cóbado, por dentro. Se non nos dá tempo e esbirramos na máscara, é recomendable despois cambiala por unha limpa. Para saudar, hai que manter a distancia de 2 metros ou intentar mantelos. Podemos facer novas formas de saúdo sen contacto. Na medida do posible, debemos evitar o contacto entre persoas non convivintes. Se temos contacto con elas, debe ser co uso de mascarilla e respetando a distancia de seguridade. Agardamos que estes consellos vos sirvan para os vosos coles e os vosos institutos ao longo deste curso escolar. E recorda, coido de min, coida de ti.